uno vou agora a intentar explicar o que é unha cuestión de orde, porque hai que partir da base de que todos os membros dunha Cámara de Deputados saben o que é unha cuestión de orde. É a que se refira ao procedimento. Ou espoñela. Perdón. Bueno, vamos a ver. Esto, a cuestión é a seguinte. A mí gustaríame que os que estamos facendo en da oposición un esforzo constante porque nesta Cámara se poda falar con liberdade, pois que non sexamos sistemáticamente cortados. Unhas veces, pois por, bueno, pois determinadas actitudes que hai na banda da LO, que francamente non son precisamente de respeto a quen está falando, non? E por outra banda, a veces, pois con intervencións da presidencia que non comprendo moi ben. Ben, señor Beira, xa me entendí. Pero un momento, por favor, estou nunha cuestión de orden, non estamos falando. Bueno, pero a cuestión de orden non será un debate parlamentario, señor Beiras. Entón, remate, por favor. Quero decir que o léxico, por exemplo, estúpido, é unha palabra que non constituye un improperio, ningún insulto, pode ser un epíteto. Ben, moitas gracias, señor. Perdón, ten o mesmo étimo que estupefacto. Estupidez ten o mesmo étimo que estupefacción. Incluso... Señor Beiras, agradezo a súa lección. Pero, por favor. Pero que xa está ben. Non, está ben, iso decido eu. Si, xa entendimos por que a cuestión de orde. Non, señora, non, é que é moi importante que razonemos. En portugués, é dicir, no dialecto meridional do galego, como dicen os filólogos, incluso de estúpido no sentido mesmo que estupefacto, ou outra cosa que en español se diga outra maneira. Señor Beiras, moitas gracias. Os que sabemos galego sabemos o que decimos. Por favor, por favor. Moitas gracias, señor Beiras. Ben, moitas gracias. Señor Beiras, xa non ten a palabra e non quero ter que chamalo a orde. Vamos a ver, señor...